Por cuarto ano consecutivo, a Asociación Cultural Alberto Romero pon en marcha o seu certame de curtas. Conta coa colaboración da Mancomunidade de Municipios Arousa Norte, que enmarca este convenio na promoción de proxectos culturais como un atractivo máis da súa oferta turística. Este acordo está dentro das líneas estratégicas que contempla a Mancomunidade para este 2020, no que é importante contar con profesionais, entidades e asociacións culturais que xa traballan no territorio, apostando así por unha implicación de proxectos culturais cos que consolidar unha proposta de turismo creativo. Trátase dun concurso audiovisual no que concorren 4 categorías, 2 escolares, de primaria e secundaria, unha libre e unha específica para persoas con diversidade funcional. Nesta cuarta edición presentáronse 34 traballos. Este ano tuvemos como novedades, doblamos o número de clases audiovisuales que se deron en toda a comarca e tamén tuvemos unha sesión de clases dedicadas á diversidade funcional. Ampliamos a categoría de primaria e repartimos un pouco as dúas categorías escolares. Agora primaria vai todo xunto e eso bacharelato van na categoría de secundaria. Tuvemos 34 inscripcións e agora o xurado tocalle facer o seu traballo e os técnicos están preparando a posta en escena da gala. Esta gala na que se darán a coñecer os premiados celebrarase o 29 de febreiro no Auditorio de Rianxo.